Sabida é a miña querencia polo país veciño e irmán, co que compartimos unha lingua, unha historia e un sentimento, e que adoito visitar todos os anos. Fai moitos anos, nunha cafetería de Lisboa, me atopei con unha cita de Fernando Pessoa que decía máis ou menos: eu non sou do tamaño da miña altura, mais de todo aquilo que posso ver. Vos agasallo esta frase para reflexionar. Eu o que posso ver hoxe é unha paisaxe fermosísima. Detrás de min teño as miñas costas a vila de Piñao, que se atopa no distrito de Vila Real, na rexión norte de Portugal. O chamado Douro Viñateiro, Patrimonio da Humanidade dende 2001, abrangue un territorio de 19 concellos, con unha extensión de viñedos que ronda as 50.000 hectáreas. Trátase dunha zona de moi doado acceso, xa que a autoestrada A24 une Chaves con Vilarreal e Peso da Regua en pouco máis dunha hora. Dos múltiples miradoiros elevados sobre esta paisaxe, aconsello o de Casal de Loivos, preto de Piñao, e o de São Leonardo de Garafura, ao carón de Peso da Regua, que nos brindarán unhas visitas inesquecibles. Os tradicionais rabelos que transportaban as barricas de viño dende as adegas ou quintas ata Porto foron desaparecendo en favor dos cruceiros turísticos que remontan o río dende Porto ata Piñao. A visita doita incluir a comida no propio barco ou en algún dos afamados restaurantes, como o da Quinta da Rosa que aconsellamos. Obrigada visita é a cidade de Lamego, onde compre admirar o santuario da Nosa Señora dos Remedios. Se pode acceder facilmente en coche, ou para os máis esforzados romeiros, subir a pé os máis de 600 chanzos con paradas oportunas para tomar folgos de cando en cando. Esta singular paisaxe, vertebrada polo Douro, é o froito secular dunha natureza privilexiada, en armonía con un clima axeitado, dos que o home, co seu talento e esforzo, soubo elaborar un dos viños máis prestixiosos e recoñecidos que decora as mesas máis exixentes do mundo.